Actividades en pequeno formato e ao aire libre compoñen a programación cultural da Pobra para este verán. A maioría son espectáculos multidisciplinares para toda a familia que se desenvolverán en distintas prazas como Cantón da Leña. O martes 21 temos a compañía de Mónica Paradela co espectáculo Monitoleando, e neste espectáculo Moni Mundana pois quere acercarnos un pouco ao mundo do circo, non? É un espectáculo para todas as idades que mestura o clon, a acrobacia aérea, os números de lume, os malabares, bueno, sobre todo tratando de espectáculos que sean bastante visuales de cara á rúa. Despois, o martes 28, temos a Voltas de Rosca, co espectáculo Lila Star, e Beatriz Rubio, que está criada no seo dunha familia de clons, de circo clásico, e que vai a levar a escena un espectaculazo con técnicas de circo, tamén acrobacia, equilibrios de man, rolabola, clown. A programación cultural que temos pode sufrir algún cambio en calqueira momento. Estaremos informando aos veciñas e veciños para que teñan constancias das modificacións que poidan aparecer. E tamén se farán as actuacións en diferentes formatos, non máis pequenos, con aforos reducidos, como xa dixen antes, que se desenvolverán en diferentes prazas do noso concello e tamén en diferentes lugares. Dende o Concello fan un chamamento á colaboración veciñal para adoptar as medidas de prevención e non exceder a ocupación prevista para cada unha das actuacións. Quería pedir a colaboración de todas e todos os veciños para que se cumpran as medidas que temos que adoptar para poder levar a cabo todas estas actividades que queremos programar. E dende a organización do Concello poñeremos todo o necesario para que así sexa. Fixemos un plan de trazabilidade que trata de establecer un protocolo para poder localizar aos asistentes e para poder colaborar coas autoridades sanitarias no seguimento posterior de se houbera un posible brote ou algún contaxio, si fose necesario. Ademais da programación cultural e dos sons da vila, a Concellería de Cultura traballa tamén en diversas exposicións e presentacións de libros que darán a coñecer próximamente.